Os beneficios da actividade física foi o último tema abordado no mes da saúde, un encontro organizado pola Deputación no Concello de Lugo no marco do programa Xuntos, no que tamén se falou de nutrición, hábitos saudables e envellecemento activo. Neste caso foi o doutor Rosendo Bugarín, o encargado de impartir no Salón de Actos do Pazo de San Marcos a última xornada desta iniciativa, orientada a promover o benestar social. O exercicio físico regular ten numerosos beneficios para a saúde, especialmente para as persoas maiores, xa que axuda a controlar a tensión arterial e outro tipo de enfermidades, conserva e mellora a forza para manterse independente máis tempo, mellora o equilibrio, polo que reduce o risco de caídas, axuda a dormir mellor, reduce os sentimentos de depresión e mellora o estado de ánimo. A saúde tamén será protagonista nas xornadas que o programa Xuntos levará por toda a provincia no mes de xuño. Esta iniciativa da Deputación, dotada cun total de 91.000 euros, está a ter moi boa acollida desde a súa posta en marcha. Xa participaron un milleiro de veciños e veciñas nas charlas organizadas pola institución da Man dos Concellos.